A Xunta de Goberno Local de Pontevedra aprobou esta mañá o Plan de Mobilidade Urbana Sostible da cidade. O coñecido como PEMUS recolle as distintas opcións de mobilidade do concello, fomentando os medios alternativos e máis respectuosos por riba do vehículo privado. O documento é unha obriga imposta pola Lei do Cambio Climático que o concello cualifica de fito. Sacar un documento das características do PEMUS é un fito moi importante. É un fito importante porque supón dar un paso adiante ou dar un paso máis no modelo. O PEMUS é un documento estratégico que marca a folla de ruta deste goberno nos vindeiros 10 anos, por poñer un límite temporal. Coa aprobación inicial do PEMUS abres agora unha fase de exposición pública que rematará o vindeiro 31 de agosto. Neste tempo, o Concello quere impulsar un proceso de participación activa con actividades e conferencias abertas á veciñanza dos distintos barrios. Fixemos estes procesos participativos porque non queríamos caer na mera formalidade da participación, é dicir, para aprobar un PEMUS é necesario unha exposición ao público, é un trámite que se vai a dar a partir desta aprobación provisional, pero moitas veces estes procesos pasan inadvertidos e o que nos interesaba era unha movilización da participación. Pola súa banda, o PP cualifica de incompleto este plan de mobilidade urbana sostible, entendendo ademais que só vai servir para pechar máis rúas ao tráfico. No goberno local non seamos sorprendidos coa postura dos populares. Cada vez que hai unha proposta de futuro está en contra. E aparte, con argumentos, si me permitides, superficiais, banais e de pouca enxundia. E nunca, eso sí, nunca, con unha proposta, con unha contraproposta, con un programa. A exposición pública itinerante comezou hoxe na Praza da Constitución en Campolongo, despois trasladarase a Barcelos, Monte Porreiro e o Burgo.